Rianxo seguirá pelexando pola rehabilitación do seu pazo para convertelo nun centro de día. O vicepresidente primeiro, conselleiro de Presidencia, Xustiza e Deportes, Diego Calvo, reunirse co alcalde de Rianxo. Estes días estivo acompañado pola directora xeral de Administración Local, Natalia Preto, para coñecer de primeira man as necesidades do concello e avelar as posibles vías de colaboración. Neste senso, o rexedor trasladoulle a Xunta actuacións en materia deportiva. Deportivos, incluso algún campo de fútbol que, bueno, con fondos propios non podemos afrontar e recurrindo a fondos provinciais ou de subvencións, pois tamén temos esa dificultade, non, para abordar proxectos quizás dunha envergadura maior. Entón, bueno, tamén tratamos un pouco de ver que posibilidades e demais, pero, bueno, sempre coas dificultades que as distintas administracións temos a hora de repartir fondos. Non cabe dúda que nós temos os nosos, a Xunta tamén ten as súas, e no que ten que ver con consellos, pois somos 313 a repartir e tamén hai que ter esa consideración, evidentemente. E tamén unha bella petición a rehabilitación do Pazo de Rianxiño para convertelo nun centro de día. Un dos temas que temos sobre a mesa, que bueno, tanto nós como a Xunta de Galicia, tamén hai que recordar que o goberno seguinte tamén solicitou unha axuda para rehabilitar o paso con cargo a fondos europeos, unha cuestión que tamén está ainda sobre a mesa, e depois, bueno, nós evidentemente seguiremos pedindo, insistindo, neste caso a Xunta, que nos bote unha man para rehabilitar o paso, pero non só para rehabilitalo, que se cadra non é o máis dificultoso, ainda que evidentemente o é, senón para, unha vez que haxa un centro de día, pois que ese centro de día estea xestionado pola propia Xunta de Galicia, dado que o noso Consello non ten a capacidade para poder facelo con fondos propios e garantir que o centro teña unha larga duración. Un proxecto que cubriría as necesidades da veciñanza. Bueno, sería materializar por fin unha instalación pola que se leva peleando moito, tanto o propio Consello como incluso xente de maneira particular e de maneira asociada, e sería pois, darlle cobertura a esta necesidade, non, que temos aí. Afortunadamente vanse dando pasos na materia e imos conseguindo máis infraestructuras neste sentido. Fai pouco, hai uns días, asinábamos coa Deputación da Coruña o convenio para a construción dunha residencia aquí ao lado. Entón, bueno, afortunadamente, pois, imos dando eses pasos e imos dotándonos de infraestructuras das que carecíamos, pero, bueno, eso non nos debe consolar, nin deixarnos de insistir na necesidade destes outros centros que seguimos necesitando e que seguiremos peleando por eles. O espazo contou estes meses cunha actuación de mantemento nos xardíns grazas aos participantes do Obradoiro de Emprego Dual impulsado polo Goberno Autonómico.